Como xa acontecera este pasado sábado coa disputa da bandeira Barbanza-Arousa da Liga Euskolabel, Rianxo volverá a centrar este domingo boa parte da atención do remo a nivel galego, coa disputa da 18ª edición da bandeira de Traíñas Concello de Rianxo, en categoría masculina, e a segunda bandeira Cortizo para a categoría feminina. A competición arrancará ás 11 da mañá coa proba feminina, para a continuación darlle paso aos homes. O club anfitrión agarda poder facer un bo papel diante da súa afección nas dúas regatas, nun ano especialmente complicado para as súas tripulacións sénior, tanto a masculina como a feminina. Nosos rapaces están moi ilusionados con chegar a esta proba, non porque cheguemos de mellor momentos, a que tuvemos moitas dificultades, tuvemos incluso a tripulación femenina confinada, algún remero da masculina que andaba con elas tamén tuveron esa precariedade, pero bueno, ilusión e ganas non lle ha de faltar para ser o máximo, pois, de alguma maneira competitivo, non? Dende o Concello animan a asistir a presenciar estes dous eventos deportivos do máximo nivel, nun deporte ademais tan tradicional como o remo. Estamos encantados cos deportes do mar, evidentemente, e estas dúas edicións agardemos que sexan moi ben recibidas pola xente. O tempo vai nos axudar, vai posibilitar que poidamos apreciar en toda a súa dimensión o que é a competición, disfrutar do campo de regatas de Rianxo e disfrutar destas dúas competicións, tanto a competición masculina como feminina. As dúas regatas desenvolveránse cumprindo escrupulosamente todas as medidas de seguridade e a normativa anti-COVID.